Este é o terceiro ano que facemos unhas xornadas dedicadas á montaña, a debatir e a poñer en común sobre a situación pola que veñen atravesando as zonas de montaña, que as conclusións que imos sacando, pois tratamos de facer propostas a nivel do Parlamento Europeo, que é o noso ámbito de traballo, pero tamén propostas para as distintas administracións, tamén para a galega e para a do Estado. Este é o terceiro ano, o primeiro ano foi en Becerreá, o segundo ano foi o ano pasado en Manzaneda, e este ano pois un pouco pensamos outra vez en Lugo e facelo no sur, non? Eu levo toda a vida traballando no rural, son do rural, e agora mesmo teño unha explotación de leite de vacas de leite en intensivo. Fai moitos anos, fai algo así como 20 anos, eu era xerente dun programa de desenvolvemento rural que se chamaba, naquele momento chamábanse PRODER, convivía xa co LEADER. É dicir, o PDR e o LEADER non é algo novo, a Unión Europea levamos falando de PDRs e LEADER dunha forma ou doutra desde fai moitísimos anos. Porque daquela sí que se empezaba a falar da estrategia líder, participativo, da baixo arriba, todo era chupiguai, pa pouco valero, sobre todo neste país, tendo en conta que nos pueblos non queda nadie. As explotacións cada día hai menos de todos os tipos e colores, entón esa é a idea que teño eu tamén dos programas de desenvolvemento rural. Por exemplo, na exposición de motivos do que temos actualmente en vigor, do 2015-2020, 2014-2020, ao principio fan algo así como dicir, non funcionaron moi ben os PDRs, porque claro, seguimos tendo os mesmos problemas estruturais que sempre, pero nós imos seguir dándolle ao mesmo. Solemos confundir PAC, desenvolvemento rural e programas de desenvolvemento rural cos LEADER, cos GDR. O primeiro pilar, que inclui o primeiro pilar? Os pagos directos, que son unha parte, son os que está en plazo para cobrar os agricultores e os gandeiros deste país, que iso supón un 71,3% do presuposto do orzamento da PAC da Unión Europea. En total, o primeiro pilar da PAC forma máis do 75% da pasta que hai para a agricultura e para a gandería en toda a Unión Europea. E o segundo pilar, que é o desenvolvemento rural, é o 24,2%. Esas son as cifras que hai para o 2014-2020 na Unión Europea dos 28. Que pasa? O primeiro pilar, os pagos directos, é financiado 100% pola Unión Europea. É dicir, aí os Estados non poñen nada. E o desenvolvemento rural é o segundo pilar, teñen moitísimo máis poder de decisión os Estados membros. O día 15 termina o plazo para pedir as axudas da PAC, que normalmente conocémolas así, como axudas da PAC. Nesas axudas o que se piden son os pagos directos e algunhas axudas de desenvolvemento rural. Esas son é a convocatoria máis potente, pero non é de desenvolvemento rural. E cobramos os dereitos de pago básico. Para que sirve estos todos millóns? Pois para min moitas veces sirve para que salga alguén na televisión de Galicia dicindo queixanse moito, pero aí lles van 180 millóns de euros para o rural gallego. Entón, claro, vas tomar café ao bar e xa che din, joder, despois queixadervos, entón xa ti vas para casa e ti, non me queixo. Os Estados membros, que son os 28, dille, agora ustedes digan en que queren meter esa pasta. Como queiran, pode ser cun único plan de desenvolvemento rural por Estado, con varios, como ustedes quieran, a min dame igual. Entón, no caso do Estado español, decidiu que haxa 19 PDRs pequenitos, é dicir, un sería o marco nacional e despois hai un por comunidade autónoma. O marco nacional presenta o Estado español, foi aprobado en febreiro de 2015 e despois, a partir do marco nacional, que fixe outras cousiñas para todo o Estado, o Goberno Autónomo de Galiza aproba o seu propio plan de desenvolvemento rural. En cada PDR fíxase que o 51% do gasto ten que ir para ambiente e clima e o 6,9% para o LEADER. Xa vedes que o LEADER, que son o que xestiona os GDRs, é outra miseria dentro dos cartos de desenvolvemento rural. Por iso é importante non confundir Plan de Desenvolvemento Rural de Galicia con LEADER, porque non é así. O LEADER é unha medida dentro do PDR, que neste caso
fixas un porcentaxe mínimo do 6,9%. O PDR é bastante máis amplio que o líder. Na convocatoria do 2016 aprobáronse 59 proxectos cun importe de 67.718.000 euros. 59 proxectos, hai 5 empresas que se levan o 26%. Mirade, o que levou da Irilac, que os que non están no sector lácteo non sabedes quen é moito máis que calquer líder dos que temos neste país, porque a verdade es conta de onde se mueve la pasta. O líder, ao final, nada, é un xoguete aí para os alcaldes, tarará. Da Irilac, a impresionante cantidad de quasi 5 millones de euros, que se di pronto, Proláctea, é unha torre de secado de suero de Entre Pinares, que este é o que vendeu Feijóo na última, non, sí, é a mesma, que non sei. Este é unha torre de secado de suero da queixería Entre Pinares que está instalada en Palas. Entón, como tiña problemas co suero do queixo, dixeron, hombre, vamos darlle aquí outros 5 millóns para que solucione o problema. Entón, bueno, é igual. Proláctea, 4.755.000. E o Limia, que esta sí que non a conocía, outros máis de 4 millones. Esta é planta de almidón de pataca, que xa lle deron pasta no Concello de Xinzo, porque casi lle regala o polígono industrial. Eu que sei, todo moi guai. Coren leva sempre. 2.300.000 está de sempre, xa está. Esta non hai problema. E Inolat, este é outro cuadro que casi nadie conoce. Bueno, outro cuadro do meu punto de vista, porque é igual. 1.607.000. Estos son as 5 empresas que levaron o 26%. Despois temos outras cantidades non igual, que non son menores. Eu creo que merece a pena debatir en profundidade desto por unha razón, porque dixo Ana agora moi ben que neste non hai nada que cambiar, pero é que estamos xa co debate do seguinte. Xa se lanzou unha consulta pública sobre a PAC para despois do 2020, pero aparte deso, a finales deste ano, o comisario pretende presentar o que vai ser a proposta da Comisión e empezar a negociación. Pois, con respecto aos regulamentos que desenvolven a PAC e o desenvolvemento rural, estánse facendo algunhas modificacións que votámoslo esta semana na Comisión de Agricultura. Están falando do futuro da PAC, xa non falan de reforma, que é o que se necesita, unha reforma profunda, senón que falan de modernización e simplificación. A simplificación non sei o que vai ser, porque cada vez que simplifican, significa máis papeles aínda. E a modernización vai por aí, por traspasar diñeiro a aseguradoras, tanto o dos riscos, o das xeadas e todo isto que conocemos, eses seguros agrarios logo que conocemos, pero tamén o que sería o equivalente aos seguros de renta. Pero claro, os seguros de renta, ollo, porque eu vin algunha proposta no ómnibus, vin algunha proposta que era de que, cando tuveras 3 anos seguidos unhas perdas por debaixo do 70%, a ver cos precios que hai, quen aguanta 3 anos seguidos unha caída de precios do 30%, 3 anos seguidos, e a partir de aí, pois, entraría ese seguro a cubrir, non? E a verdad é que a min, pareceme un auténtico despropósito, non porque eles saben moi ben porque o fan, pero sí que é un despropósito para a agricultura que conocemos. Vai moito na línea de acabar coa agricultura, fomentar explotacións grandes, e eu creo que as axudas se están adaptando para que non haxa moita protesta e vayan sobrevivindo. No leite, coa desregulación, coa fin do sistema de cuotas, a desregulación a nivel europeo é tremendo. A mí o que me preocupa é como vamos ser capaces de activarnos socialmente para dar este debate. Porque como non seamos capaces de dar este debate no sector agrario no seu conxunto e fora, vai ser moi difícil. Vai ser moi difícil. Pois claro, xa o que é un auténtico escándalo é a cantidade de diñeiro que se dá ás empresas. Coren xa o sabíamos. Coren toda a vida, pero é que agora as do leite, as que teñen algo que ver co sector lácteo, son as que van levar ainda moito máis que a Coren. Realmente están gastando diñeiro, facendo proxectos que lles exixen ter o proxecto feito para poder solicitalo e un investimento da hostia para algo que non lles van a asignar con moita probabilidade. E non sei hasta que punto desde a Unión Europea se podería ou debería controlar
que os fundos públicos se distribúan dunha forma equitativa e non porque hai eleccións no ano 2020, que a mí me parece unha cousa absurda. Decir, vale, neste ano van a entrar todos, evidentemente no 2019 van a entrar todos, porque con 32 millóns van a entrar todos, pero igual sobran 20 millóns de euros que se van a devolver. Estou abraiado de que creo que falabas de 300 e pico millóns para o sector forestal, no PDR. Bueno, se é unha verdadeira barrabasada, unha animalada, o sea, Galicia, eu móvome nese mundo. No mundo forestal é todo unha mafia, o sea, aí os planes elabóranse xa acorde á empresa que vai a facer os traballos. Se a empresa ten bulldozers non se fan, hai outras máquinas hoxe máis optimizadas para facer traballos, seguimos facendo con bulldozers, por suposto. Logo, despois, ves por aí panfletos, o sea, os tablós que anuncian as subvencións nos montes, o sea, 30 e pico mil euros tirados, por exemplo, en Piapáxaro, que está ali o sea, para podar uns pinos que nunca van a ser pinos, porque ten a climatoloxía e a orografía non van a permitir que sexan pinos, pois están ali tirados, e pon claramente o folleto que son do PDR. Digo eu, Dios mío, si isto é un plan de desarrollo rural, veña Dios o vexa, porque a comunidade de Folgoso, con eso non se fixa población ali no pobo, non se dá empleo a ningunha xente moza, nin bella, nin de ningún... Non se lle dá nada, o único que se fan é tirar uns cartos ali, que se lle dan previamente a unha empresa que xa fixo o proxecto, que xa esa mesma empresa, non quero dar nome, pero leva o 50% das subvencións no campo forestal da Xunta de Galicia en canto a desbroces, podas e plantacións, e que ela mesma elabora, fai as condicións de cando salga a orden para que se lle den a ela, que é a única que reúne esas condicións. Soña, eu fago isto a título de protesta. Isto ten que ser participativo e resulta que a Unión Europea lle chamou a atención porque este PDR non foi para nada participativo. Hubo dúas reunións. A última, requerimento da Unión Europea, que foi en decembro, se te acordas, que participaron ali 500, bueno, chamaron a todo o mundo e fixeron a foto e punto. Claro, pero os lamentos ahora é que non valen xa, podes facer algunha modificación do PDR, pero o que divense a min é aí, donde hai que traballar ora é no novo PDR, para que todo o que se vai a facer, bueno, pois se toca que hai outra nova administración, ou se non hai igual, pois polo menos que teña un pouco de sentido, porque ora, igual que na PAC, se está agora preparando e non se está movendo, nadie se está movendo, digo todos, porque ningún nos estamos movendo. Sí, hai empresas que están limpando o monte, arde o monte, volvese facer plantón, volvese plantar e todo eso. En cambio, para sentar un puesto de traballo nunha aldea, todos son inconvenientes e máis inconvenientes. Queren que seas profesional, pero non podes entrar, vamos a ver, no noso caso non tuvemos axudas por incorporación, non tuvemos nada, poñendo cuartos desde o primeiro momento hasta hoxe. Entonces te encontras que ven unha gran empresa que se fan as subvencións para eles, porque quen ten hoxe 10 hectáreas ou 15 hectáreas en montaña en agricultura, en ecológico, complicado. Entonces te encontras que nin eres profesional por un lado, nin eres unha pequena empresa nin unha gran empresa, o sea, non eres naide, non tes axudas de ningún tipo. E ves que se están instalando empresas moi grandes que todo vai para eles. A min estes días co dos planes de mellora e incorporacións e as pequenas explotacións, a min había casos, sobre todo no tema de pequenas explotacións, que me parecía increíble que non puderan entrar. E sobre todo deume moito decirlle a un mozo que tiña 26 anos que se quería incorporar á actividade agraria que non podía facelo porque el foi comprando animais así a súa bola e tiña 40 ou 50 cabras, porque lle gustaba moito, el traballa na construción, e chamo e diceme, non, é que como xa ten moitos animales non pode incorporarse, e tampouco podes solicitar a de pequena empresa, non podía solicitar nada.
problema da montaña é moi grave. Moito. A montaña é diferente. É moi diferente. O sea, como non se cree unha lei de montaña axeitada á súa necesidade, o sea, que prime de algún xeito, que faga unha discriminación positiva de coller e dicir, bueno, pues, por exemplo, algo tan sinxelo como sería quitarlle o IBE, tan siquiera quitarlle o IBE ás edificacións de residencia dos que ali viven ou vivimos, que é algo que agora, co famoso catastrazo, están facendo uns debacles. Tiñan que implicarse e dicir, bueno, pois aquí, vamos, de algún xeito, queremos que a xente viva aquí, e non, pois hai que seguir plantándolle pinos, hai que seguir plantándolle eucaliptos, hai que seguir, o seña, non temos terra útil, pois hai que acabar ca pouca que temos. Permitir que planten os hortos, permitir que planten os mellores lameiros, e seguir así. E nese momento, chegará un momento que dentro de 10 anos, a xente que quedamos, que xa temos cerca de 60, morreremos, e nadie saberá onde ten os leiros, o señor, os herdeiros que estarán fora non saben onde ten os leiros, e virán 4 listos. Non, de verdad, non son catastrofista, Eso pasa no medio rural onde eu vivo. Aquí na Pobra do Brollón, un territorio magnífico, pero con unha calaña forestal desde que se veu o franquismo, o seña, aquí é o territorio que máis axentes forestales ten por hectárea. Convertiron todas as serras forestales e aquí a Pobra do Brollón ten 7 ou 8 aldeas abandonadas e xa fai moitos anos. Algunha que xa están caendo os teitos, como Teixeira, por aí arriba a Veneira, Forgas, o seña, é un dos concellos máis óptimos para a agricultura, curiosamente, que hai. Esta maioría do monte está en zona de regadío do Valdelemos. E, bueno, que vos vou a decir de como está o tema? Plantada de piniñón? Non está plantada nada. A monte ve unha empresa que se comprometeu en plantar, en preparalo. Estuvamos esperando 2 anos nunha comunidade de montes que se formou, non veu ninguén. Desapareceron a esperanza que tiñamos os veciños de que se fixera algo con esas terras. O canal de regadío, en lugar de entubarse ou aproveitarse as augas, verte por todos os sitios. Por a carretera que está de acceso, de servicios, non se pode casi nin andar, nin andando, nin en bicicleta, nin en nada. Quero dicir, está todo o que se podría dedicar á produción de agricultura productiva, está todo abandonado. E non hai ninguén que faga nada por cambiar a tendencia. A administración é a primeira. Non, é que encima veñen un montón de millóns para regadío, para obras de infraestructura, e dedícanse a podar uns arboliños por as beiras, e nin siquiera, bueno, é que non hai palabras. O sea, é que ves que non podes facer nada. A formación é vital no siglo que estamos. As escolas agrarias están totalmente desmanteladas e tamén autocrítica o temario que se está dando está totalmente desfasado. Os agricultores de agora non son os do século pasado e hai que reformar todo eso. E non se fai. E hoxe a formación para min é unha das principales eivas que ten o sector, porque o mundo vai por onde vai, estamos desfasados todos, polo menos, en todo o que son as novas tecnoloxías. Da montaña en sí, eu creo que dependemos absolutamente todos, non? Ainda que indirectamente, non? A auga, onde se conserva a auga, onde se xeneran as augas. Bueno, hai toda unha serie de beneficios que toda a humanidade, neste caso toda a población europea, recibe da montaña e que non o valoramos, que era un pouco o que decías tú antes, Ana, que para vivir na montaña hai que pagar tamén a xente que vive na montaña por preservar e por manter todos eses recursos que son imprescindibles para a humanidade, non? E eu creo que agora tiñamos tamén que ver un pouco como presionamos para que aquilo que é de competencias da Xunta, da comunidade autónoma, o apliquen, porque xa hai algunhas cousas que se poden aplicar, é simplemente cambiar os criterios de como se aplican. A nivel do Estado eu creo que tamén, e logo a nivel europeo eu creo que tamén tiñamos que un pouco ver que cousas queremos cambiar en toda esta legislación de cara ao novo debate da PAC. Quero recalcar que siga habendo dúas Galicias, a Galicia de montaña e a Galicia que non o é.
No acceso a internet, quero ser moi breve nunha experiencia que temos no Caurel, no 2010, unha asociación de mozos, tiñamos a necesidade de acceder a internet. Vimos que nin tan siquiera tiñamos cobertura, non tiñamos acceso vía 3G, acceder a internet era moi difícil. Entonces, empezamos a mirar o que había noutras zonas de alta montaña por España e Europa. Vimos que había un proxecto moi interesante que lle chaman Wifinet, que a través de triangulando antenas dende un lugar que haxa ADSL podía chegar a ADSL facilmente á montaña. Desde o 2010, por exemplo, a Xunta de Galicia invertiu 100 millóns de euros nun plan de banda larga, 100 millóns de euros para unha conexión que serían deficitarias. Daquela entramos 20 veciños, collemos internet 20 veciños, pagamos 50 euros ao ano e hoxe temos 100 megas. 100 megas pagando 50 euros ao ano. O que suporía eso para un concello como Caurel ou como o Poblo de Brollón para fixar poboación, para fixar empresas, e sin derrochar 100 millóns de euros, que eses 100 millóns de euros moitos van ir para onde van ir, para empresas amigas. Como chegamos a isto? O Muín de Vieiros. O Muín de Vieiros é un pequeno muín, que a aldea de Vieiros é unha aldea pequeniña, eran 7 familias de forma tradicional. Este muín daba servicio a todos os veciños, pero non había cuotas, nin días, nin horas, sino que se facía por bo acordo. Non deixa de ser un elemento non só que demostra o que era un traballo en común na aldea ou nesas aldeas de montaña, sino como para resolver algúns problemas a imaginación acaba sendo a solución. Neste caso a visita é totalmente gratuita, calquer persoa que queira pode falar con nós, organizamos moendas ou o que sea, porque está totalmente operativo. Para min a montaña é dos 600 metros para arriba. Entón, claro, o que é a miña realidade nestas zonas non é nin parecida a que teña outra xente. Nós aquí estamos moi limitados pola produción de calquer cousa que queiras plantar, os meses que tes de actividade, a naturaleza venche condicionando todo. É moi difícil utilizar un solo proxecto ou tratar de apostar por unha única alternativa, porque non é viable. Aquí temos que xogar coa multifuncionalidade, aproveitar todos os recursos do entorno, e iso é un pouco o que tratamos de facer. Moitas liñas destas europeas é o que falábamos a mañán, que só se centran ou fomentan que con unha inversión ti xa vivas de ese proxecto, cando non é posible. Nestas zonas non é posible. Despois, unha cousa que tamén normalmente non se ten en conta é o tema dos servicios básicos. Ali chamamos de servicios básicos a auga, luz, camiños e saneamento. Esas 4 cousas. Iso é o que, cando eu cheguei en aldea, é o primeiro problema que me encontrei. Comprei un tractor, non teño por onde metelo. Chegas ali á aldea, os coches non entran dentro da aldea. Saneamento, queres facer unha cousa de turismo rural, veste negro porque non tes pa onde tes problemas coa auga, tes problemas co saneamento, que somos invisibles. Eu, curiosamente, dime conta de que, porque eu teño colmeas, anduvo o meu oso por ali arredor, e co tema do oso, unha maravilla, de verdad, vendín mel como nunca máis. Pero que ten que ver así un elemento, algo que chame a atención aos de fora, para que saiban de que existe o Caurel, e que é un entorno que está aí. Nós empezamos no 2006, éramos meu marido e eu, un pouco por inconsciencia, porque realmente, se o pensas 2 veces, ao mellor non se fai, aínda que estou moi contenta, pero a nosa idea principal era facelo no Caurel, dai o nombre, aunque eu son da Montaña do Lor, que pertence a Quiroga, e leva os 2 nomes, pero nós en Caurel atopamos moitas dificultades hai 10 anos. A nivel do que apuntaba Roy de saneamento, todo eran cousas para atrás. Entón, como a mí non me importaba quedarme en Quiroga, porque son de Quiroga, pois Daniel apuntouse, aínda que a nosa empresa está censada no Caurel, o que é a nave de elaboración está en Quiroga, e os produtos tamén están no Caurel. Entón, estamos, como lle dicía antes a Martín, en terra de nadie. Nin estamos no Caurel, nin estamos en Quiroga. O primeiro que fixemos foi a crema de castaña en almíbar, que foi o primeiro que fixemos. Fixemos así varias pruebas, fomos a feiras a ver que tal resultaba, e a xente gustoulle, e foi cando decidimos a montar todo tinglado. Non tiñamos ningunha cultura de como
cubrir un papel, como a nivel de sanidade, que registros necesitábamos, que necesitábamos. Realmente atopámonos moitos problemas tamén porque cando empezamos, sanidade non sabía como facer unha pequena empresa artesana nunha zona rural, non sabían que necesitábamos se un obrador, se dous. Agora hai xente que se está empezando a meter a facer cousas similares, xa o teñen máis mamao, entonces xa teñen, pero nós a veces para preguntas moi sencillas esperábamos meses, retrasáronnos moitas cousas. Se empezades a pensar o tema da evolución da Terra, pois pasaron moitísimos anos, non? Hai que ter en conta que o que as montañas do Caurel, pois estás a falar de 400, 500 millóns de anos. Para desenvolver este proxecto non é que levemos tanto tempo, pero bueno, sí que decimos que desde o ano 2001 estamos empezando a facer cousas, ou se estiveron facendo cousas que agora agardamos que, bueno, pois que conflúan neste proxecto de interese, bueno, mundial, como o propio nome recoñece. Os dous axentes fundamentais deste programa, agora vadelo ver, pois é axentes do territorio, base local, que crean un grupo de desenvolvemento rural. Neste caso, pois, bueno, aí vedes o grupo de desenvolvemento rural Ribeira Sacra, Courel. Bueno, o que fai estes grupos de desenvolvemento, elaboran, aplican unha estrategia de desenvolvemento para ese territorio. É unha estrategia que a propia normativa obriga que ten que ser multisectorial e intentar aproveitar os recursos endóxenos. A orixe dos xeoparques. Bueno, mediados dos anos 90, 4 grupos de desenvolvemento rural, aí o vades entender. Recordade que vos dixen antes dous piares da metodoloxía líder. Cooperación, e aquí vedes 4 grupos de desenvolvemento rural, fixeron un proxecto de cooperación e puxeronlle un nome, vamos a traballar en xeoloxía e vamos chamar xeoparque. Vamos a poñer en valor a xeoloxía nos nosos territorios. E outro, eixe do líder, innovaron. Hasta aquel momento ninguén traballara nese campo da xeoloxía, como unha estrategia de desenvolvemento deses territorios. No 2000 constituíse a Rede Europea de Xeoparques. Un pouco de datos. No 2001, a UNESCO, coñecedora do proxecto, auspiciaba este proxecto. Non era un programa da UNESCO, pero a UNESCO dáballe un visto bo a esa iniciativa. Por todo que conlevaba o tema de Xeoparque. Era intentar aproveitar a xeoloxía e as explicacións da ciencia da Terra como unha estrategia, unha ferramenta de desenvolvemento dun territorio. En 2004 fixose a Red Mundial de Xeoparques. No 2015, a UNESCO, por primeira vez desde os anos 70, crea un novo programa propio, que é o Programa de Xeoparques Mundial da UNESCO. É un proxecto de desenvolvemento local sostible. Iso é importante. O que temos que intentar é un territorio que ten un patrimonio xeolóxico e o quero aproveitar para intentar facer un desenvolvemento territorial sostible. Xa se participou nun proxecto a nivel nacional de geoempleo, con eso que vos decía a nivel de cooperación. Bueno, visitáronos todos os xeoparques que había en España, isto foi no ano 2011, xa nos visitaron para coñecer o territorio, xa íbamos falando do que queríamos. Levamos conocidos todos os xeoparques, hai veces todos os xeoparques de España para ver como funcionan, é dicir, antes de intentar levar a cabo este proxecto de xeoparque, digamos que houve unha labor previa de saber como funcionan, se podemos ser ou non podemos ser un xeoparque, do que hai. No meu caso e da miña muller, pois somos unha pequeniña empresa que nos dedicamos a facer aceite, a recuperar o aceite autóctono, aceituna, as oliveiras autóctonas. Entonces, desde un primeiro momento, para nós todo foron atrancos, como dixen, desde a problemática de vivir nunha aldea, o traballo en parcelas, microparcelas, xa, ni minifundio, ni nada, estamos falando de algo as parcelas de 60 metros, a falta de asesoramiento, desconocimiento, igual no momento de empezar ese proxecto. Como surgiu isto, fai uns anos, mediante o Sindicato Labrego e a Unión de Agricultores de Valdeorras, pois fixose un mostreo sobre os olivos autóctonos na zona, no cual colaboramos. Na zona onde vivimos nós sempre se fixo aceite, pero bueno, unha zona onde quedou deshabitada totalmente, casi totalmente. Por circunstancias da vida, pois fai 6, 7 anos, decidimos regresar ao que a aldea e poñer en práctica, pois, bueno, é o que tiñamos, aceituna e fruta. Empezamos a traballar cun convenio ca Universidade de Vigo, a tesis do aceite galego. E, bueno, cando tú pensas que tes todo xa enfocado, todo
tramitado, empezan a surgir todos os atrancos. A nivel de institución da Xunta e todo isto, eu creo que hai un desconocimiento, ou somos unha zona que non interesa ao mellor invertir nela, porque un produto como que temos nós, un olivo autóctono que está a punto de extinguirse, e máis se pasa unha autovía pro medio, que neste caso pode afectar o túnel de Montefurao, a oliveira autóctona, que xa vos digo que é moi pouquiño que hai, non o que se dice que hai miles de litros, eso é mentira. O que hai é unhas grandes plantacións que son as que interesan hoxe para a Xunta. Entón, todo isto é moi difícil evaluar a cabo se non hai, digamos, unha marca de reconocimiento, que neste caso sería perfecto, unha marca tanto de agricultura de montaña como o tema que está falando Martín.